Bueno, vamos facer un sketch do hospital. Temos dous pacientes. Mirade como está. Primeiro que temos aquí. Acompaña a familia no sentimiento. E temos tamén hoxe no Radar a Marcos Pereiro. Vos mirad os carallao que está Marcos, que están aí a brazo colgando e toda a cabeza desfeita, e, sin embargo, aínda ten peor cara este de aquí. Vamos alá, vamos ao hospital. Isto que pasa a veces cas visitas. Porque non sei se está regulado canta xente pode entrar nunha habitación. O número de visitas que pode ter un paciente. Isto vai ao seguinte sketch con Eva Iglesias. Papá! Primeira vez que vexo a cafetería do hospital na planta de arriba. Xa non saben que facer para subir os precios. Mira, trouxenche un Juanchi. Tes aí servilletas e trouxenche aquí unha agua, vale? Un Juanchi, vale? Hola, que tal? Hola. Fun á cafetería a buscarlle a meu pai aí un par deles e acordeime de traerche pa ti tamén un Juanchi. Un qué? Un Juanchi. Un Juanchi? Un Juanchi de que Juanchi? Non sabes o que é un Juanchi? Non. Un Juanchi con jamón york e queso. Ah, un sándwich. Sí. Ah, un Juanchi. Vale, no. Pois, a ver, tampouco non... Ocurréseme de traerllo... Ai, pois veña, teño algo de fame, pois veña. Vale. Vale que? Onde está o sándwich? No, dixen que se me ocurreu, pero non cho trouxe. Ah, vale. Bueno, pois si non lle importa, vou ler. Come, que está bo. Dígame. Nada, que digo que si non lle importa, vou ler. Sí, non se preocupe. Vou ler que... Nós non molestamos, Nós non molestamos para nada. E a usted que lle pasou, logo? Que lle pasou? Que ten... Partín a perna por dous sitios, o brazo Dous ainda non... sitios? Pois non vai máis a eses sitios, No, foi en Cabeza de Manzaneda. Foi a perna en dous sitios, pero rompina en Cabeza de Manzaneda, nun accidente. Ai, non sabía que había neve en Manzaneda ahora. No, por eso mesmo, non había, por eso que... tampouco non contaba. Foi... tampouco non... Bueno, se non... E non ven ninguén a visitalo, lo? Non teño familia. Non ter familia? Non teño familia. Bueno, Kiko Rivera tampouco e non pasa nada, Bueno, se non lle importa, tampouco pasa nada. Facía moito tempo que tiña ganas de ler este libro. A felicidade está en dar. Sí, señor. Verdad que sí? E non en recibir. Exactamente. E nada, xa aproveito e así leo o libro, que, como lle dicía, apeteceme moito ler. Sí, señor. Vale, É ler, moi bo ler, sí, ler señor. en silencio. Oye, estamos aquí o máis meu pai, pero nós o que menos queremos é molestar. Non pasa nada. Vale? Así que nada. É Marucci. Marucci! Ei! Que? Non che oio? Na 304. Sí. Sube. Espera, que lle vou preguntar aquí a un compañeiro. Espera. Mira, oíste? Van vir agora uns primos de meu pai a velo, pero
Non molestan, non lle importa, Non non? me importa, si o caso é que non berren como usted. No, Vale, non me importa. Maruchi! Maruchi! Non tes cobertura, escoitas? Si, podedes entrar, veña, vinde, subide. Bueno, hombre, pero non facía falta que trouxerades nada, Dios mío. Que tal? Dios, aquí está papá, aí o tendes. Sentadevos aí, sentade. Papá, aquí está Maruchi e Nemesio. Séntate aí. Oye, deixar isto aquí, se non te importa. Está ben. Danlle moito de comer que... Está ben, sí. Non che molestan as flores, no? No, ainda si ven por aí, ao mellor ven por aí a túa muller, ainda lle regalas. Non pasa nada, estou divorciado. Bueno, todos son alegrías, Pero verdad? bueno, non pasa nada que así teño tempo para ler, vale? Así que si Sí, señor. non lle importa, vou seguir lendo, Por vale? supuesto, no, nós non queremos molestar, De acordo, Sí, vale. encantado. Pois nada, estamos aquí. Este é meu cuñado Nemesio. Traballou toda a vida de Dios, traballou en Telefónica. Estuvo ali traballando, non é que el fora moi listo, pero bueno, consigueu el ali quitar unha engenharía, sabes? Sí. E, Pois, 30 anos botou traballando, Bueno, sí, pois señor. encantado, Sí. encantado, pero se non lles importa... Pero ahora vou- está prejubilado, Prejubilou porque, bueno, de feito ahora iban marchar para un viaxe po Inserso, iban a Canarias a secar alá. Precioso. Pero como papá está aquí no hospital, dixeron, no, Canarias non se move dali, nós vamos para o hospital a ver a papá, e aquí están, sí señor. É todo en detalle como deixarme ler este libro. Vouchos presentar, Nemesio, ven aquí. Como se chama usted? Amador. Amador, ele é meu cuñado, Nemesio, dalle un bico aí, hombre. Tanto tempo. Ai. Meu cuñado Nemesio está xordo perdido, pero ele diz que non quere poñer audífonos porque diz que o fan vello, eu que sei, chaladuras que ten na cabeza. Bueno, e ela é a miña cuñada, ven pa aquí, dalle un bico aquí. Encantadora. Aí está, Maruchi, é Maruchi. Senta. Maruchi é miña prima, ela é... Bueno, naceu aquí, pero marchou a vivir pa Jodiña. E agora ten un fillo tamén que lle marchou pa... Era pa Suecia ou era pa Suiza? Ahora mesmo xa non me acordo onde é que está o fillo, pero... No! A ver, Pero bueno! Ai, mi madre, pero non facía falta tanta cousa. Sentádevos aí. Sentádevos aquí. Senta. Non deixes todo, non é todo pa ti, Non é todo pa ti. Aí está, ai. Aí está. Papá, viñeron aquí. Nós non queremos molestar, Estamos molestando. no, a verdade que ahora mesmo... Non lle importa, verdad? A ver, o caso é que quería ler un pouco... Sí. Se non lle importa... Sí. No, esta é a familia... Esta tamén é a familia miña, mira, esta tamén está escarallada como a ti. A ver, digo eu. Sí. Digo eu. Non nos estaremos pasando da raya, non? Como? Non nos estaremos pasando da raya. É da raya! Da raya da frontera de Portugal con Galicia. De feito, é máis portuguesa que gallega. É portuguesa, pero nós queremos igual, sabes? E é Isaura, dalle un bico que ele é amador. Ai. Mire, eu se non lles importa, eu só quería un pouco de silencio.
sí, A mellor, señor. se ustedes non saben o que é o silencio, non é o meu problema. Pero... Bueno, bueno. me cago en... Pero, por favor, Isaura. Ai, Dios mío, pero non tiñades que traer nada, Dios mío. Sentádevos por aí, sentádevos por aí. Papá, trouxeronche un cake. Pero ti non podes comer azúcar. Papá non pode... Vin. Séntate ti aí nos pés da cama. No chan. Ai, séntate aí. Ven, séntate aquí. Séntate aquí, aí. Ai, moi ben. Que iba a dicir eu? Trouxeronlle cake a meu pai, pero el non pode comer azúcar. Queres un pouco tú? A ver se che pasa un pouco a amargura. Séntate ti aquí. Séntate ti aí, ai, sí. Está bo? Pero está bo, eh? Sí. Non quero nada. Pois estáis... Mira, Isaura é veciña nosa da aldea de toda a vida. Ela criouse na nosa casa sempre. De feito, parece que non é de fora, sabes? É das típicas persoas que é da casa, porque tampouco é así moi... Sabes? Entonces, nós acollémola na nosa casa e, oye, é como da familia para sempre, eh? E nada máis, este é o sobrinho de meu pai, ves? Que sabes que lle pasou ao sobrinho de meu pai? Nunha festa na romería de San Roque, acórdame ben. San Roque. Atrajantouse cun calamar. E tuvolle que facer papá a maniobra de Hitler pa que desatrajantara, non sabes? Será a maniobra de Heimlich. Esa, de Jaime. A maniobra de Jaime. A de Jaime. Ven, a ver, vamos a ver, ¿eh? Vamos a ver. ¡Ya está! ¡Cago en mi... ¡Pero vamos a ver! Ai, Dios mío, meu cura da parroquia! ¡Pero no ha dicho usted! Don José, Dios mío! Papá, meu cura da parroquia, Dios mío! Séntese aí, don José! Séntese aí! Don José, ai! Senta! Papá, vamos todos! Hola. Ay, no. ¡Qué guapa Hola, estás! perdón, un momentiño. ¿Qué tal? Muy buenas. Buenos días. Muy buenas. Don Eladio, que tal vai? Ben, xa comeu, Comeu? Comeu. Igual mañá vai para casa, vale, Eladio? E na 304B, Amador López. Amador. ¡Aquí! Amador. ¡Aquí! Amador. Amador. ¡Aquí! ¿Dónde está, señora? ¡Aquí! Amador. ¿Dónde está Amador? Fai un minuto estaba aquí. ¿Dónde está? Fai un minuto estaba aí deitado. Pues queda sin operar, ¡Aplauso para Marcos Pereiro! Oye, un aplauso para la familia toda, para el padre todos. A ver. No, usted siga ahí, tranquilo. Digo que exageramos un pouco, Pero... Bueno, andalle aí, eu teño estado en habitación do hospital. Eu tamén, hasta non fai moito, estiven así nunha que foi así, Parecido. Totalmente. Sí. Bueno, atención a esta noticia. Marcos Pereiro
todo o mundo xa sabe que, bueno, tuveche un cambio físico nos últimos Sí. ano e medio. Ano e medio, En dous, ano e sí, medio, ano e medio. en ano e medio perdiche cantos kilos? 23. 23 kilos. Gañei outros 3 outro día, pero 23. Pero 20 moitos kilos, 20 e pico kilos. Nun ano e medio. Sí, desde que me empecé a pesar. O sea, que eu creo que son máis. E tuvo algo que ver aí o doutor Viso? Foi... Algo así, axudoume. Oh, mira aí. Madre mía. Eso non é dai moito, No. No. E... No, eso foi no... Bueno, eso que sei, sí, Aí no... tiñas a cara metida ano nunha cueva. 20, por aí. O sea, 23, 24 kilos, non? Sí, aí ves, aí sí. Aí 23... E como fixeche? Pois, cuidándome. Non comer, no. Non comer menos. E axudoume Viso, que me dixo a ver como se me podía axudar él. Doutor Viso tuvo que ver aí. Sí, axudoume. Vale. Nutricionista. E aí vemos vestido de corredor. Aí, correndo, eso foi en Ordes. Na carreira de Ordes cos meus patrocinadores. Cando empezache a correr? Pois vai facer agora, en xuño, xullo, 2 anos. Hai 2 anos que empezache a correr. Sí, pero moi pouco a pouco. Porque, atención, este próximo domingo, día 26, este señor vai correr en Madrid a súa primeira maratón. Sí, señor. A ver que pasa. Ollo, A ver que pasa. a primeira maratón que son 42 kilómetros. 195 metros, que son os que máis medo me dan. Porque se estás chegando, xa pasan as outras, pero que te emocionas e... Cal foi o máximo que corriche así en carreira competición? Máximo 20? A ver, 20... Estuvo dicir 21 correndo 21. seguido. Iso foi o máximo. Entrenando para a maratón xa van 26, pero fai anos cheguei a 60. Que dices? Porque intentei facer a 101 peregrinos, que eran 101 kilómetros, pero molestoume unha zapatilla e tive que me abandonar nos 60. Pero eso non conta porque son... E este domingo vas facer 42 kilómetros? Sí. Canto che vai levar, calculas tú? Non sei. Si, sabes, son máis ou menos. 4 horas, pero menos. Madre mía, 4 horas correndo. Que 4 horas, pero necesidad? canto che leva cada kilómetro? Claro, é que... Más ou menos. Cada kilómetro, ahora, cada kilómetro, 5 minutos. 5 minutos cada kilómetro. Sí. E entón, pois serían... creo que estaría en 3 horas 40. E cal é o máximo peligro? Cal é a... Que caia. No, pois que me dé un cansancio aí no 30. O muro ese non o conozo. Os 30 kilómetros. Sí. A que hora é? Ás 9 menos cuarto. Hai que madrugar para Que todo. mañá! E tens que te levantar a 6 para almorzar e non sei que... E cantar ali con todos. Bueno, para a 9 da mañá, polo menos en Madrid, non fará moita calor. Pero que non. Pero dan calor para ese Sí. día, sí. Vale. E pouco máis. Non vou quentar, porque non entendo de quentar para correr 42 kilómetros, pero algo terei que cantar, sí. Pois vai ser emocionante, non? Vas te emocionar aí o domingo, supoño, non? Sí. Sobre todo se chegas á meta. No, e dache moito tempo, entendo eu, a pensar en todo o mundo que me acompañou durante todo este tempo para chegar a isto, que a verdad que é unha meta así. Guau. Sí. Bueno, noso amigo Pedro Nimo tamén tuvo aí algo que ver, non? Moito. O de Pedro conozo fai moitos anos, maratoniano, campeón... Pedro Nimo, que foi campeón de maratista España. nacional de maratón e campeón de España de maratón. E axudoume a conseguir este, bueno, reto de facer unha maratón. Pois parabéns xa por chegar aí. Sí, porque o adestramento para maratón é fastidiado, Non ser fácil. É fastidiado. E estará todo Galicia pendente este domingo de Pois, a Marcos ver. Pereiro Veña, na poñerei- Maratón de Madrid. Un aplauso para él. Bueno, dixeno antes,